O Parque Acuático de Monterrey recibiu o verán pasado preto de 100.000 visitas. En 15 días comezarán as obras das fases 3 e 4 que completarán o proxecto e que serán compatibles co uso das instalacións durante todo o verán. Esas fases son a 3 e a 4, cos tobogáns que a xente nova e os chavales seguramente están máis deseosos de poder participar e de poder subirse neles. E tamén a zona de multiaventuras e unha zona intermedia que tamén financia a Diputación, igual que estas dúas fases, que vai a ir aí nas antiguas pistas onde vai a ser unha zona máis tranquila que lle chaman de río, non? Bueno, en definitiva, o que queremos é seguir cumprindo coa nosa palabra, seguir licitando unhas obras adxudicadas que xa están a unha empresa tamén ourensana e que a partir do mes que ven, a partir do mes de xulio, vai a ser compatible a construción desas fases 3 e 4, cos novos tobogáns e a zona do Parque Multiaventuras, co disfrute este verán do propio Parque Acuático. Estas ampliacións enmárcanse no acordo de colaboración asinado a comezos de ano coa Deputación de Ourense que garante o remate do Parque Acuático cun investimento de case 3,6 millóns de euros por parte da institución provincial. O obxectivo non é outro que para o ano que ven ter completada o 100% desta actuación. Unha actuación importante. Con esa licitación xa, ou esa obra, a piques de empezar en 15 días prácticamente, e con unha licitación que nos queda pendente desa zona de río que irá, como lles decía, nesas pistas polideportivas. En definitiva, o que queremos ir dando conta aos cidadáns de Ourense, do norte de Portugal e do resto das provincias, que estamos cumprindo coa palabra dada. Que nos gustaría ás veces ir máis rápido, é certo, pero o que nos interesa sobre todo ir seguro de deixar unhas instalacións que, como decía o presidente da Diputación, van a ser referentes en todo o norte de España e van a ser referentes sobre todo tamén pola capacidade de atracción que ten. Para garantir a prestación de todos os servizos durante esta campaña de verán, aumentouse o número de contratos con 19 socorristas, 2 enfermeiras, 3 recepcionistas e outras 19 persoas con funcións de mantemento e limpeza. As instalacións teñen unha cabida diaria de ata 2.500 persoas. O parque preséntase como un novo reclamo turístico. Unha instalación turística de primeiro nivel, insisto, non hai que ver máis que o número de visitantes, e é unha instalación turística, ademais, na contorna da cidade, a cidade termal, e na contorna ou dentro da propia Ribeira Sacra, porque vostedes saben que este concello, Pereiro de Aguiar, pertenece ao territorio Ribeira Sacra e ofrece, efectivamente, unha instalación absolutamente pioneira de ocio e un atractivo turístico de primeiro lugar. O parque abrirá mañá as súas portas ata o 14 de setembro, cun horario de 12 da mañá a 9 da noite todos os días da semana.